de los grandes secretos que esconde Galicia. Un secreto que, la verdad, cada vez es menos secreto. Estoy hablando, como saben, de nuestros vinos. Foi unha aposta que fixemos fai anos desde o Consello Regulador, a posta en marcha da Ruta do Viño. Creemos que era unha ferramenta moi especial, sobre todo nun territorio como o noso, para afianzar ese consumidor, para traer xente ao territorio, e agora pois tamén outras administracións e en conxunto con elas, agora mesmo dentro un pouco se vai a presentar un convenio con Medio Rural e tamén con Cultura para utilizar o viño, as zonas vitivinícolas, pois, nesa conxunción de sinerxias para vender mellor o territorio. A paisaxe vitícola da Ribeira Sacra é única, eso faina tremendamente atractiva para moitas cousas, pero temos que entender que esa Ribeira Sacra, para que siga sendo atractiva, non chega con que esa paisaxe de viño se manteña, senón que hai que ter espacio por onde se move un, ten que estar cuidado, ten que seguir habendo xente que viva da gandeiría, que viva outra que viva do forestal. En definitiva, temos que entender todos que a paisaxe é algo que temos que manter entre todos para que sea atractiva. Hablamos de 458 bodegas y más de 15.200 viticultores que invierten algo tan valioso como es su tiempo en sus viñedos para obtener con constancia y esfuerzo un producto que refleja la identidad de nuestra tierra, nuestro clima, nuestras prácticas enológicas y, por supuesto, nuestras tradiciones. Estamos meu fillo máis eu, Alejandro, tratando de que non lles guste o viño máis ou lles guste menos, senón que sean quen de ver a través de un viño unha paisaxe, non? Creemos que afortunadamente Galicia ten esa maravilla de que cada un dos viños é capaz de transmitir de onde é, por altitude, por distancia de sol, é dicir, as variedades, todo isto, entón a xente que non se quede somente con viño. Como afortunadamente, como ben diste, non estamos a vender ningún viño, estamos a dar a coñecer, pois así a xente o que ve son as diferencias, non as postas en valor de cada un deles, sino as grandes diferencias, e depois cada un que poda escoller. Pero que conseguimos, tamén estamos satisfeitos, porque estamos conseguindo que a xente distingue porque as frescuras son máis atlánticas e ou máis por altitude, ou son os viños máis redondos ou máis calmados, non? Eso a xente o ve. Por lo tanto, o que viñamos a facer é que vean que Galicia ten moitísimos viños e que son distintos. Desexo, pois, que cada vez creemos máis, temos que creer máis en nós e temos que ser, digamos, traballar todos en conxunción con o mismo horizonte, entender que neste mundo global, neste mundo donde hai de todo, para todos e para todos os gustos, pois nós temos que procurar ser ese pequeno oasis nun espacio deste mundo e lograr ser atractivos e vender o noso territorio de maneira que se chegue a xente, que poda ser unha maneira de vivir pois que ali estamos.